A migración actual é unha migración de persoas formadas, de persoas que realmente se invirten no país, se forma, e que, sen embargo, pois, despois o seu conhecimento, a súa formación, vai a desenvolver outros países, outros territorios, e o país, pois, Galicia, queda despoboada. Que esa sangría, hoxe supón que iso, máis de 80 mil mozos e mozas collen as maletas permanentemente nos últimos 10 anos. Que imos a presentar en cada un dos concellos de Galiza pois unha moción para que os concellos asuman tamén como propia esta situación realmente que non deixa de ser nefasta, esta situación realmente letal para o propio país. Non? Instar ao Parlamento Galego que abra unha ponencia que no prazo máximo de 5 meses analice cales son as causas desta migración e poña encima da mesa as medidas, os recursos, para realmente rematar con ela e mesmamente posibilitar o retorno dos nosos emigrantes que están neste momento fora. Un país que ten unha condición de periferia, desde o punto de vista económico, e falta, evidentemente, poder político e soberanía para exercer, pois eso, unha economía autocentrada, unha economía que teña en consideración os seus actores productivos e os actores estratégicos. Non? Non podemos quedar con os brazos cruzados e, polo tanto, agardamos que teña un gran apoio, que teña unha rara recepción esta campaña e que a Administración, a Xunta de Galicia, actúe en consecuencia.